Moi bons días a todos. E damos comezo a esta sesión plenaria extraordinaria convocada ou motivada pola aprobación do Plan de Obras e Servicios 19 e que, como sabedes, é bastante complicado de elaborar. Termina o plazo do día 20, non podíamos retrasar máis a aprobación para poder subir toda a plataforma. Entonces, creo que viste xa todos os proxectos ou despois a ocasión de verlo. Creo que se trata dun plan ambicioso que, bueno, cubre fundamentalmente tres eixos. Primeiro, infraestructuras. Van aí un montón de obras para acondicionar Pero, perdón, sí, aprobación da... perdón, sí. Xa foi directamente ao... no, é que estaba... sí. No, Bueno, orden do día, vale? Primeiro punto, evidentemente, E a primeira orden do día. aprobación se procede da ata da sesión anterior do 15 do 11 do 2018. Dios copia de acta. Se aprueba, entonces, por... Yo quería, sí, con el permiso, quería hacer una precisión con respecto a las actas y a la nueva regulación que está prevista de las videoactas, que, bueno, pues que realmente ya el programa está previsto para eso y que entonces pues facilitaría también bastante el trabajo, porque no habría que transcribir pues lo que son, o sea, lo que son los debates, lo que son los ruegos y preguntas, pues se transcribiría un extracto mucho más resumido y entonces se incorporaría al expediente no solo ese extracto, que también es obligatorio, sino también la videoacta. Bueno, pues es una propuesta que ya está, o sea, está previsto ya en la legislación vigente y entonces, pues bueno, quería comentarlo al alcalde, ya se lo había comentado y no sé si el alcalde lo había comentado esto de la corporación, pero bueno, que es una opción que hay que es muy interesante para el ayuntamiento. A nivel... Sí, porque a ata moitas veces non reflexa todo. No, porque el acta es un extracto. Xa. O valor legal, que son as dúas cosas exactamente igual. Las dos cosas formarían parte del acta. Es decir, o sea, a ver, el acta estaría en papel firmada electrónicamente y la videoacta también con firma electrónica, igual que se hacen los juzgados. En los juzgados ya no se hacen actas manuales, se hacen videoactas. E nos aprobaríamos no pleno as dúas. A ata transcrita ou a videoacta. A ver, la videoacta todos la verían, evidentemente. Pero aquí no pleno que se aproba. Es que las dos cosas serían el acta. Todos. A ver, a la videoacta la única alegación que se le podría hacer es que no sea falsificada. que esté falsificada. Al acta, pues claro que puede haber errores al transcribir, evidentemente, y eso sí se podría corregir. Pero bueno, es una... No, por parte do goberno non hai ningún problema en que se... En que se incluyan as dúas cousas, Bueno, hai que fazer archivo e guardar... Pues se podría hacer Guardar a proposta, si que sí. Sí, no, yo puedo preparar una propuesta y... Para o próximo pleno, e a partir desa fecha, pues se archivan tamén os vídeos. Lógicamente, pues, comentamos. Nós non hai ningún problema nesse aspecto. Ben, pois o segundo punto sería a proposta ao pleno da Corporación para a aprobación do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos post-2019. Vale, bueno, como estábamos dicindo, como saltaba antes, vai aí en infraestructuras, eu creo que van recollidas as principais necesidades en accesos a núcleos e van tamén aí obras
de dous interiores das aldeas, xa dixemos unhas veces. Eu creo que os núcleos, sobre todo que son interiores, debíamos ir dándolle unha solución mínimamente de infraestructura e estética tamén para que as vivendas collan valor e as que están abandonadas se poidan rehabilitar, e nese aspecto pois vai aí dos interiores importantes para, como é o de Estebande e o de Quintáns, que son dúas aldeas que hoxe pois non ten actividade interior, polo menos polo que pasen en grandes tractores ou grande maquinaria agrícola, e por tanto pois, que se podrían mellorar e recuperar, intentar recuperar viviendas para cazar nova poboación. Vai un segundo grupo de recuperación de espacios naturais, de poñer pois, ao servicio da xente os espacios naturais, e aí pois está a Braña dos Allos e tamén a recuperación dese pequeno espacio que temos na Rúa dos Moinhos, e a área recreativa de Portomeiro, incluído o espacio natural e máis o local social, que está nunhas condicións tamén. E despois, no aspecto dos servicios, pois temos o tellado da base de protección civil, que hai algunha goteira aí que se debe subsanar, e o parque infantil dentro do Colexio de Benviure, que leva anos deteriorado e ademais que non cumple a normativa. Eu creo que nestes 4 anos os pós que presentamos foron fundamentalmente de inversión, estamos falando de máis de 2,5 millóns de orzamento en infraestructura, que unido ao aforro que se ten producido nas contratacións de obras, estamos falando de máis de 700.000 euros en aforros das obras que foron a baixa, e desde logo estamos falando de que viñamos de pós de inversión en infraestructuras de entre 200 e 700.000 euros ao ano, e se multiplicou por 3. Eu creo que se senten as bases tanto cualitativa como cuantitativamente de infraestructuras para varios anos. Entonces, pois, sometemos a parte dos proxectos, o que se refiere a gasto corriente para todos os programas que a Diputación retirou cando fixo o plan único, como deportes, cultura e todo máis. Recollemos prácticamente a mesma cantidad que se recolliu no ano pasado, que son 140.000 euros, e no apartado de gasto a proveedores, pois temos aí unhas facturas sin pagar, que son 1.117 euros, que tamén, lógicamente, como nos obligan, pois temos que facer. E isto é a nosa proposta, e ten a palabra o Partido Popular, por favor. Bueno, nós, por suposto, non nos vamos a opoñer a ningún tipo de obra que se faga no Concello, como é lógico, non? Poderíamos estar máis ou menos de acordo se consensuaran de que unha era máis importante que a outra, pero todas as obras sean benvidas. Lógicamente, o equipo de goberno será o que mellor sabe neste momento das obras máis necesarias, e, bueno, os veciños yo dirán dentro de pouco se acerta o ayuntamiento dese tipo de obras ou non. Por a nosa parte, pois, benvidas sean e, bueno, xa digo, non hai ningún inconveniente en aprobarse. Bueno, pois nós onte fomos comprobar as obras todas, fomos pisar para ver se eran necesarias ou non, levamos as memorias e imos, bueno, analizalas así unha a unha. No primeiro grupo, no que pon a mellora do viario de Padrón á estrada Benviure-Chón e Outo, a mellora do viario de Padrón é un rogo que neste pleno se presentara ao noso grupo, no cal pedíamos aceras por un dos márgenes hasta a iglesia. Neste proxecto contempla, bueno, non contempla as aceras, se puxo unha cuneta transitable. O único que vemos máis interesante que propón é intentar solucionar o problema que hai de agua e aquela arqueta. En cambio, o que nos gusta nesa zona sería o do rego superficial, o de botar unhas gravillas,
Despois na mellora da C406 a Raña por 100.000 fomos a ver directamente, e no principio do tramo vimos que non era moi necesario, porque echar aquelas curvas do fondo xa vimos que estaba comida bastante a carretera, consideramos que sí que non era necesario. Na mellora do viario de Rebordelos ao límite do Tordolla sí que está moi castigado ese tramo con baches, e non sei se con un rego superficial tamén será a mellor solución, se podía haber outra. Despois, na mellora do viario na entrada ao Vilar de Rebordelos, o mesmo, só contemplamos o mesmo como porque estábamos no Vilar de San Román o ano pasado, unha inversión un pouco escasa, sin gravilla. Mellora do viario da Belén ao límite de trazo, o mesmo. Mellora do viario da Belén da Villa da Abade tamén. E antes de continuar nesta da Belén ao límite de trazo, cando temos reunidos con os vecinos da Belenda, consultáramos, porque claro, ao facer as copias, consultáramos onde eran os 14 metros que se iban poñer de tubos. Era no camiño e se tamén sala. É no cruce mismo. No cruce da entrada. A ver se damos unha solución a esa agua, é difícil de darle, pero porque aquilo é moi plano, pero a ver se sube un pouco e a ver de nivel, se non hai agua, non hai maneira de, técnicamente, non hai forma, entonces queríamos máis adiante, e cando tiras a cemento xa, hai unha curva, e hai un camiño que vende un monte todo baixar terra, se contemplabas algo aí. Creo que non vai, creo que van no cruce. Bueno, destas obras que vemos que son 134.000 euros aproximadamente, o que non nos gusta, porque estamos sempre que sean en gravilla. Despois, no segundo grupo de obras, e o núcleo deste bande e outros, pois gustanos o do núcleo deste bande, polo menos non son como as que se probaron ano pasado, que foron todas en gravilla, senón que este vai ser un formigón. Gustanos que, polo menos, que neste caso, se mellore con respecto ao anterior. Nese acondicionamento das instalacións municipais en Portomeiro estamos totalmente de acordo, tal como está o local social. Mellora do viario de Reboreda da Estrada de Cornos Portomeiro, tamén o camiño se vimos que se botaba Zahorra e tal. A actuación do patio do CPI de Benvibre, pois totalmente de acordo, que cantas mellores instalacións teñen os nosos escolares mellor. A mellora do viario de Pedragosa ao Barral por Algar e outros, pois a mellora do viario, a primeira tamén presentaron un libro escrito, esa sí que é necesaria de constar, esa sí que está moi mal. A mellora do viario de Faxón a Barral tamén ten unha zona con moitos baches. Agora non podemos discrepar un pouco na que se fai polo medio, de Barral, Algaria e tal. Nós botaríamos asfalto en quente, se fora sobre a medida, non o de Reis. Despois a mellora do viario de Benvibre Obreiro polo Pazo e outros. Nesta zona só vexo a necesidade do Pazo para diante, non vería a necesidade ainda en Benvibre. Unha pregunta é, se no Pazo hai xa asfalto en quente, vai botar outra vez brego por riba? Non, esa non, o mapa marca todo. Hai evidentemente toda a limpeza de cunetas en todo, e despois vai o asfalto nas zonas de bacheo, ali aquel pino e toda aquela zona que hai que levantar e que hai que sacar, e un pouco nas curvas a protección de cemento para ampliar un pouco as curvas. Deixo un momento para que ten ela dous preguntas. Eu só quería saber, que fotocopiou o plano e vemos a carretera, pero non temos o resto. Estes 145 metros de cuneta revestida, onde van a ser? Principalmente nas curvas. Vale, era esa a pregunta. Vale, sí. Na mellora do viario da igrexa, os soportes por Benvibre, obra necesaria, e se le habíamos solicitado e había metido nunha complementaria unha vez da urbanización que pedíamos as que levar hasta onde están as últimas casas de Vara das Aceras. Eu seguiría loitando por eso. E, obviamente, o tramo da Agra de Benvibre, xa sabemos todos qual é o problema, a acumulación de auga que hai. A mellor non chega só con limpar as cunetas, había que darle unha solución a toda esa cantidad de auga. É complicado. Sabes que aí non hai salidas, eso é moi chan, os labradores aproveitan hasta a cuneta, e é moi complicado. Ojalá houbera unha salida para darle para baixo e xuntar as augas, pero a agua vai para baixo, e os labradores estamos todos os días diciéndose que especen, pero en canto traballan as terras, esa cuneta sabemos que se abre e aos 3 meses se chove, a auga está outra vez a terra está outra vez na cuneta, porque
non hai condicións de desnivel. Por iso que digo, como non chegaba. Claro, Só que a limpeza a mellor que había que facer todo, canalizar aquela agua pero toda. onde vai? Se non tens Sacar hacia arriba. pero tens que levarlo a un punto, e non hai, técnicamente parece que é complicado, mirámoslo, pero tens que pedir permiso de paso en varios sitios, porque a agua non vai a un punto solo. Entonces, se fora un punto solo, era fácil de solución. Despois na mellora do viario da Rúa Río Dubra ao Casal en Alavexo, eu esa obra ainda penso que ainda podría durar uns anos máis, que non vexo tanto baixo, aí sí que o que lle había pedido da urbanización da Rúa Río Dubra, que é unha necesidade, e despois tamén intentaría buscar outra solución. É unha das zonas polas que máis xente vai andar, por onde máis paseamos, a mellor buscarle unha seguridade a esa xente, intentar facer unha senda ou algo que venga por esa zona. Despois, aí que te pregunto lo mismo, se a gravilla vai chegar neste caso como marca o plano hasta a farmacia. Todo o tramo vai ser en gravilla. En principio, sí, está puesto en gravilla. Si necesita, vai en un tiempo. E xa sabes o que opino dos núcleos ou da gravilla do punto. As obras complementarias, bueno, xa dixo, non vou entrar, as obras non vimos que son, bueno, 377.000 euros, sabemos que vai ser imposible facer todas esas obras porque senón implicaría o que invisten obras, serían 558.042,93 euros. Dado que van todas a baixada, vai ser tamén imposible chegar a esa baixada a 377.000, que sería o 60%, todas non se van facer. Eu estou convencido que se van facer porque este ano o aporte ao POS foi menor porque estamos remanentes sin incluir e eu penso que no mes de febreiro vai haber un aporte importante ao POS a parte das baixas. De feito, o ano pasado está feita ou están dando un 60%. Xa, estamos unhas baixas de 37 máis ou menos de media, máis ao aporte do que se acumulou este ano que está sin unir ao POS. Eu penso que, bueno, non digo todo, pero me parece que das tres, polo menos dúas, eu aí sí que son activista, pero fará xa o próximo goberno que haxa, que responderá, e lógicamente esas obras non se van facer antes das eleccións. Isto é a proposta para o que ven, pero aí sí que estou convencido de que se van a facer. Bueno, opinamos que, de feito, a mellor, ou opinamos nós do noso grupo que neste punto das obras complementarias que a mellor hai obras máis necesarias, a mellor calidade e máis durabilidade que algunhas que se propón realmente no POS. Observamos tamén que destina en torno ao 20% da cuantía do POS de 2019 ao gasto corrente, cousa que no pasado tampouco estaba vostede moi de acordo, cousa que se deixamos no goberno que non estábamos de acordo totalmente. Do 80% que destina para obras, é dicir, os 558.042,93 euros, destina máis do 70% dos cartos a gravilla. Nós faríamos menos obras e mellor calidade. Tamén no cuadro que nos pasou a aportación do PAI, que xa habíamos protestado algunas veces no pleno, de que a un préstamo non meteríamos gravilla aí, a parte vai a obra do colexio, se non me equivoco, non teño o papel diante, pero vai os 100 e pico mil tamén que son gravilla prácticamente as outras obras. Non teño o papel Vai interiores de quintáns, que vai nas condicións en que ti estás pedindo, vai a Braña dos Allos, que non ten nada que ver con a gravilla, vai Protección Civil, que non ten nada que ver con a gravilla, e a gravilla vai... Non, esas están no complementario. Pero iso, complementario, está falando de complementario. Non, dixo, seguramente iso sería a parte do PAI, dentro do POS. Claro. Vai do colexio, máis van as outras que son 100 non sei que van de gravilla, que son as complementarias. Nos presentamos bueno, as obras que, en definitiva, as obras que propón pensamos que son a curto prazo,
que cando estaba na oposición tamén criticaba moito este tipo de obras, defendía totalmente o contrario, pero a mellor aí si que hai que ir algumas veces, cantas veces nos ten dito nestes plenos o da maldita hemeroteca, porque claro, agora busco as actas dos plenos anteriores como habíamos pedido, o que vostede decía o que di agora, obras que na súa maioría non solucionan os problemas reais do Concello. Fai máis de un ano saiu unha entrevista súa na prensa na que decía que unha das grandes prioridades para Valdedura era facer o polígono industrial, pero ano tras ano, cando chega o momento, vostede olvídase, porque en casi 4 anos vostede non propuxo ningún só euro para levar adiante dita obra. Neste pós, a mellor tamén se bota de menos algunhas veces, pois un dos roubos como fixamos en Erbiñou de levar, ou de facer unha mini SAP, ou de levar alcantarillado ás parroquias que faltan, ou de levar agua ás parroquias que faltan, como se fixo noutros pós. Parece-nos que é un pós electoralista, a búsqueda de votos por cantidade de obras, pero non por calidade e durabilidade das mesmas. Para nós, se este ten un título onde os 70 e 80% da inversión que se fai é en Gravilla, para nós é o pós da Gravilla, pero isto non, tampouco teño unha crítica que este premio dixo que iba a ser celebrado con moita máis antelación, creo que dixo que iba a ser na primeira semana de diciembre. Gostaríamos que fose, porque para poder debatir alguma obra, e ainda así, bueno, non sei se é verdade, vostede dixo-nos que tamén fóramos o único grupo que presentáramos algunhas obras por escrito. Tampouco sei se é verdade todo, pero claro, sí, ponnos algunhas, pero vemos que deixa as máis prioritadas fora. Considerábamos que, ou damos a sensación de que este pós, esperando ao final, é esperar a que non tiñamos modo de reacción, ou se quería propoñer outras cousas, ter que aprobar o sí ou sí para non perder os campos, e nós temos claro que non nos perjudicar ao vecino, porque ao votar en contra deste pós, o único que perjudicaríamos seríamos aos vecinos non ao vostede. Votamos de menos como ano pasado, que se consensuaran as obras, como fai 2 anos, que nestes 2 últimos anos sí que foron consensuadas entre todos os grupos. Nada máis que decir para mí, parte non sei se a pregunta era esa. Bueno, vou contestar unha cousa neste aspecto. Eu creo que polo final, eu creo que o consenso, no caso do vosso grupo, pois, eu creo que se recollen bastantes das iniciativas que vos presentastes, e elixir a eso, lógicamente, e elixir a eso. Despois, con respecto ao da Gravilla, evidentemente, a nosa proposta de núcleos, sabedes cal é, e estáse facendo por aí, e podedes ir ver a obra de Cornes, ou podedes ver os proxectos das que van de Quintáns e deste bande. Pero facer eso leva anos cos orzamentos neste Concello, e non preparar os outros núcleos, desde logo sería deixar a maioría da población sin condicións básicas para circular polos interiores. Por tanto, a Gravilla, claro que é un elemento provisional, porque non hai outros proxectos, e de obras en quente, pois eu creo que nestes 4 anos se fixeron bastantes máis que en todas as outras corporacións. E as obras que se propón aquí, que te das valor electoral, eu nego, por suposto, se imos en quente, a mitad das carreteras en 3 ou 4 anos non se anda. Por tanto, hai que conservar. Outra cousa é que as obras que se poidan ir metendo, que son de maior uso e todo o demás, pero pretender que as pistas de Valdedura todas estén en quente é unha absoluta desproporción, porque ti colles calquere concello por aí e desde logo non meten quente nas agras e en outro lado, porque es que senón non hai recursos para todo o demás. Entón, se queremos realmente ir gastando en proxectos de calidad, hai que ir alternando coa conservación, e eso é o que estamos pretendendo. E ti, eu creo que na exposición o reconoces, son obras absolutamente necesarias, son obras todas demandadas que non ten nada que ver, se puderan facer rollo electoral, se non facer
onde realmente pode haber votos, e non imos por aí a outros onde imos porque é necesario. Vale, non estamos en cuestión de votos. É un criterio, pero creo que con vosso consenso o proxecto ten unha lógica de ir combinando a calidade coa conservación, porque non temos os medios que temos, e me dá a impresión de que é un proxecto de pós que poucas veces se ve mal. Claro que hai parroquias que non leva nada, porque levaron outros anos, a Porto Moro deste non leva nada, Cocieron non leva nada, pero levaron moito da outra vez, dos outros anos. Entonces, claro, entendes? E, bueno, pues, o mellor eran máis electorales que outros, en Biblia e todo o demás. Nós non andamos, cando vou mirar as obras, vou ás necesidades. Non me preocupo o tema electoral en ese aspecto, porque sei precisamente que o electoral se gana de outra maneira, non pensando que a xente se engaña como a briña. E aquí en política como no amor hai que ter tempo e algo de vocación. Eu creo que o tempo estámoslo dedicando e a vocación tamén. Por tanto, eu nesse aspecto non son pesimista. Bueno, nós tamén estamos de acordo. Estás de acordo? Non habendo... Bueno, estamos evidentemente, lógicamente, estamos todos de acordo, pois se aproba o plan por unanimidade. Gracias, se non nos vemos, felices vacacións. Os que non collestes a lotería, Ramón dixo que hoxe se devolvía. A lotería do Concello. Funcionario. No, funcionario, perdón. Vale, e a da nova está aí para que non caiga. Vale? A do Concello, non a de Anova. No. A do Concello. Felices festas para todos. Vale. 25. O donativo é un euro. Vamos a saber.